que para que Galiza teña máis peso político en Madrid son necesarias forzas políticas propias. Forzas políticas como o BNG, que pode ir a Madrid sin ataduras con ninguén, únicamente recibindo ordes do pobo galego, de todos vostedes. Eu sei que existe esa maioría de xente en Galiza. Eu pídolles que o próximo día 9 exerzamos o orgullo de sermos galegos, para transformar ese sentimento mayoritario en forza electoral, para que así Galiza esté presente, para que así Galiza poda decidir en Madrid. Cantos anos levamos laiándonos e envexando os vascos e os catalás que a capacidade que tiveron sempre para estar na política estatal e determinar a política estatal. Pois antes foron eles, agora tócalle a Galiza, agora tócalle o noso país. Como di a canción, hai moitos galegos que teñen o corazón partío, que si Zapatero, que si Rajoy, o corazón partío. Eu dígolles que non merecen que se lle parta o corazón, que as forzas políticas estatais non merecen o noso corazón partido. O noso corazón ten que estar enteiro e todo para Galiza, que falta fai, que falta fai. Que se acaba de inaugurar o AVE en Madrid-Barcelona. E sabedes que se chega con 15 minutos de retraso que vos devolven os cartos da pasaxe, do diñeiro, os cartos do billete. Imaginades o diñeiro que nos terían que devolver aos galegos e aos lucenses polo atraso co que vai chegar a Lugo AVE, porque aquí non vai chegar con 15 minutos. Aquí non vai chegar con 15 minutos, vai chegar con máis de 15 anos de retraso. Eu antes tiña que ir cada ano á Xunta de Galicia a mendigar para que os servizos sociales do Concello de Monforte de Lemos se puderan prestar con dignidade. Hoxe non o teño que facer. Hoxe xa non o teño que facer. E non o teño que facer porque hai xente que está facendo as cousas ben e porque hai xente que cree neste pobo. Evidentemente hai dous modelos. Este que eu vos acabo de decir, donde as persoas que estamos no Bloque Nacionalista Galego creemos na xente e creemos nos servicios públicos, e hai outra xente que ten outros plantexamentos e outros intereses. O mesmo pasa en Madrid. Posiblemente moitos de vós que antes me veades con bastante frecuencia na rúa, levo unha temporada donde se me ve moi pouco pola rúa. O que estou facendo fundamentalmente é viaxar moito. E, sobre todo, viaxar para o que acababa de comentar antes a miña compañeira, xestionar e solucionar eses problemas que, gracias ás xestións do Bloque Nacionalista Galego de Madrid, van a beneficiar a Monforte. Eso é o que realmente nos xugamos. Non é porque haxa bons e malos. Xa sabedes que eu sou unha persona que trata de escapar o máis posible das críticas. Non é unha cuestión de ser bons ou malos, pero si hai algo, e é que só vendo Galicia, dende Galicia, se poden solucionar os problemas de Galicia.